A auga brota a chorro das casas na Serra de Cádiz. Caeron xa máis de 700 litros por metro cadrado e subindo o temporal que ten en alerta case toda a península segue asañándose con Andalucía. Buscan unha muller desaparecida no río en Málaga e xa van preto de 4.000 evacuados. En Xerez van mandar un S-Alert porque a apertura das presas pode agravar as inundacións. O temporal tamén causa estragos en Galicia como o desprendemento nesta torre nas Nogais ou nunha estrada de Pantón. Os ríos xa van fora do leito en varios puntos de Ourense e tamén no interior de Pontevedra, que está en aviso laranxa. Toda a comunidade está en risco por chuvias, treboadas, vento e mala mar. Que tal? Moi boas tardes. E con todo isto, un dos efectos da borrasca que máis problemas causou dende primeira hora é a suspensión de trens con destino e orixe en Vigo. Vagóns parados e andéns baleiros por completo. Renfe cancelou todas as viaxes en Vigo por risco de inundacións e desprendementos de terras. Unha imaxe distinta á das estacións de autobuses, onde moitos buscaron esa alternativa hoxe para poderen desprazarse. Así as cousas, está activado o plan contra as inundacións con 14 ríos en perigo de desbordamento. O presidente Rueda di que todos os servizos de emerxencia están en alerta e pide precaución. O Inungal, o plan que ten diseñado a Xunta de Galicia para posibles emerxencias ante inundacións, por lo tanto está todo activado por se verá que actuar, e o que están vixentes desde logo son os anuncios que xa levamos tantos días facendo de moita precaución. Outra imaxe do día está en Madrid, na rotura dunha tubaxe que anegou o túnel de acceso á Terminal 4 do aeroporto de Baraxas. Esta é a enorme cantidade de auga que liberou ao romper. Provocou o corte da estrada M14 e derivou nun caos de tráfico. Tamén quedou interrompida a circulación da liña 8 do metro. E un veciño da Arousa quixo reventar unha rocha para acondicionar un terreo en Meis cun explosivo que el mesmo fixera. Esta mañá xulgárono na Audiencia Provincial de Pontevedra por tenza ilícita de máis de 3 kilos de pólvora. Hai novidades pros máis de 20.000 galegos que reciben axuda no fogar. Os concellos e a Xunta melloran a prestación. En 3 anos, o goberno galego achegará 150 millóns de euros para reforzar a atención que reciben os que precisan un coidador na casa. Como vamos? O que están facendo estas rapazas con móvil é compartir en tempo real cos amigos a súa ubicación. Pode parecer algo raro a ollos de xeracións máis vellas, pero xa lle digo que nada que ver fano o 70% da xeración Z. Pero ollo, porque pode ter consecuencias, contamos de cales hoxe aquí neste telexornal Mediodía. Nos deportes, o Celta abrirá a xornada de primeira división cun encontro co Osasuna en Balaídos. A cita é mañá, ás 9 da noite. O Celta ven dunha derrota e un empate e busca 3 puntos que afiancen a clasificación con Europa a tiro. A mí es un equipo completísimo y buscará cómo sorprendernos con Muñoz, con Moy, con Oroz, lo veremos. Este es un partido para estar muy despierto porque es un equipo, como te decía, que se adapta a muchos registros. Temos un xoves de chubascos e de neve por riba dos 900 metros. Inestabilidade que nos chega da man da borrasca Leonardo. As temperaturas baixan e no mar segue o aviso laranxa. Vigo está dende primeira hora incomunicada por tren a causa do temporal. Non circulan nin os do eixe atlántico que conectan con Santiago, nin os que enlazan con Ourense ou Tui. Andrea. Sí, efectivamente, unha situación que deixou milleiros de viaxeiros en terra e sen medio para desprazarse, xa que Renfe non habilitou medios de transporte alternativos. Houbo desconcertos, sobre todo a primeira hora desta mañá, entre os que non contaban con ese corte e buscaban a maneira de desprazarse ata os seus postos de traballo ou estudos. Renfe confirmou que todos os afectados poderían cambiar ou devolver os seus billetes de xeito gratuito e que esta decisión responde ao risco de inundación
inundacións e desprendementos na vía a consecuencias do temporal. Polo de agora, o Adif non rexistrou ningunha incidencia na rede viaria de Vigo e aínda non hai previsión de cando se recupera a normalidade. O desconcerto invadiu os viaxeiros que chegaban a primeira hora á estación de Vigo. Que no me llegó ningún aviso de que había paro. Acabo de llegar a la estación, iba a coger el tren y acabo de ver la situación, entonces no tengo ni idea de cómo hacer, porque trabajo en Coruña, o sea que no tengo ni idea de cómo voy a ir a trabajar ahora mismo. Qué mal. Bueno, pues no sé, voy a coger un autobús o lo que sea. Renfe suspendeu todos os trens que saían ou chegaban á cidade polo risco de inundacións e desprendementos nas vías. El servicio del tren está cancelado por el tema de la meteorología, del clima y tal, la tormenta, y nos han hecho comprar un tiquete de autobús. Desta vez Renfe non facilitou alternativas de transporte por estrada, só a opción de cambiar ou anular os billetes. Tampouco nos deron alternativa, está todo moi colapsado, as vías están inundadas, tampouco deron buses. O caso é que moitos quedaron en terra, tamén traballadores e estudantes que viaxan cada día no tren. Nos íamos ir a Santiago por unha olimpiada filosófica, pero canceláronse todas as vías de aquí a Santiago. Pois nada, quedamos aquí varados en Vigo. Unha situación que tamén afectou os viaxeiros que saían doutras estacións cara a Vigo. Non todos recibiran o aviso. Coller un tren de Coruña ata aquí ata Santiago e agora un bus de Santiago a Vilagarcía. Eu ia cara a Pontevedra e nada, non sei que vou facer, igual coller un bus se hai. A ver se hai sorte, porque tampouco poñen alternativa. Mais de 2 millóns de viaxeiros pasaron o ano pasado polas estacións viguesas. Son case 6.000 o día. Sen ningún tren para sair ou chegar a Vigo, centos de persoas tiveron que buscar alternativas para chegaren ao traballo ou ás clases. Moitos tentaron conseguir prazas nos autobuses, pero non sempre puideron cumprir con eses plans previstos, Carlos. Sí, Marta, aquí en Vigo, como noutras cidades, tamén a estación de autobuses está a carón, no caso de Vigo, dunha das dúas estacións de ferrocarril da cidade, así que evidentemente esta foi a solución inmediata que buscaron moitas das persoas que dende primeira hora da mañá viron que non podían viaxar en tren. Algúns xa viñan preparados, pero outros o certo é que tiveron que planificar sobre a marcha, e aínda que a maioría puido conseguir praza nos autobuses, é certo que algunhas persoas perderon hoxe citas que tiñan programadas. A cola chegaba ata a porta e por fora viñan máis. A primeira hora eran a maioría xente que tiña que ir traballar. Vou traballar. Entón, vime nesta situación e claro, non sabía que facer. Y aquí estamos, intentando llegar al trabajo. E agora sabes o que estamos todos no mesmo, que saber se podemos chegar no autobús. Os buses que ian chegando viñan cargados, mentres outros seguían buscando billetes para traballar. O meu plan de hoxe era viaxar a Ourense para traballar, porque entre as 2 da tarde. Yo tenía que llegar a una entrevista de trabajo y ya la perdí, así que bueno, nada. Igual tengo que ir a Madrid, pero me parece demasiada falta de respeto. Para marchar de viaxe... Tenía que llegar a las 12 y algo, llegó a las 7, 8. Ou por lecer. Íbamos a terminar as clases e pillar o último tren para salir por Coruña. E nada, al final, pois xa perdemos as clases e vamos agora. Resúmenos a xornada esta viaxeira, cun aceno que vale máis que 1000 palabras. Que facemos? Entón, pois eso, pensando. Estaba de bo humor, ela, por sorte, non tiña presa. Deputados e senadores galegos do PP aseguran que este é un episodio máis do que definen como caos ferroviario en España e din que ninguén asume responsabilidades. Lo más lamentable no es que haya que suspender, que ya veremos las causas por las que se suspendió toda la circulación en la provincia, sino que ni siquiera se dé una alternativa a los usuarios, pues que se ven forzados, en el mejor de los casos, a coger el coche y lanzarse a la carretera en unas condiciones meteorológicas adversas. E a vindeira semana hai convocada a folga dos sindicatos ferroviarios se non hai acordo antes co Ministerio. Hoxe reúnense de novo, mentres continúan os cesamentos en Renfe. O último relevo o da directora xeral de innovación da compañía. A folga de trens pódese sumar outra de autobuses na provincia da Coruña. Sindicatos e patronal chegaron a un preacordo estes días, pero foi rexeitado polo 70% dos traballadores. UGT e comisións pedían votar a favor, pero a CIGA rexeitouno.
O Servizo de Axuda no Fogar vai pasar de recibir da Xunta 12 euros por hora a 18 euros en 3 anos. É o que recolle o acordo que acaba de asinar o Goberno galego coa Federación de Municipios para garantir a atención que reciben na casa as persoas dependentes ou aquelas que teñen mobilidade reducida, Ana. Xunta e Concellos celebran este acordo que tanto Alfonso Rueda como o presidente da FEGAM din que suporá un alivio para as arcas públicas municipais. Actualmente, 23.000 dependentes galegos reciben atención do Servizo de Axuda no Fogar. Con esta asignatura acaban meses de negociación para dar resposta á demanda de moitos concellos, sobre todo os máis pequenos, sobre o financiamento do Servizo de Axuda no Fogar. Xunta e FEGAM destacan a vontade de diálogo para chegar a este acordo. Segundo pactado, o Goberno galego pasará de aboar os 12 euros por hora actuais a 16 este mesmo ano, 17 o ano que ven e 18 euros no 2028. Que supón este acordo? Pois, dende logo, un alivio ás arcas dos concellos. O mellor acordo que perseguía a FEGAM, non. A FEGAM non renuncia a conseguir o que establece a Lei de Dependencia, si se plasma neste documento, que é conseguir que o 100% sexa financiado por Xunta Estado e o copago dos usuarios. Alfonso Rueda lembra que iso sería posible se o Goberno Central aportara o 50% dos custos dos servizos, como marca a Lei de Dependencia. Simplemente con que as dúas partes, a Xunta de Galicia está facendo, outra parte do Goberno Central o faga, se podería cubrir probablemente todo o coste do SAF, do Servizo de Asistencia no Fogar, para que os concellos non tiveran que aportar nada, como reclamaba o presidente da FEGAM. A Xunta destina cada ano 112 millóns de euros a este servizo. Esa contía sumará 150 millóns en 3 anos para financiar a suba por hora progresiva que aplicará ata 2028. Lugo vai contar cun novo barrio do Sagrado Corazón con máis de 1.200 vivendas. Nese barrio antigo vai contar con esas máis de 1.200 vivendas e o 80% delas son protexidas. Está situado, ademais, moi preto da estación intermodal, Noelia. Si construiránse aquí nestes terreos que vedes á miña esquerda e darán vida a un barrio antes esquecido, apartado do centro, pero que en breve collerá moita forza pola súa cercanía á futura estación intermodal. É un proxecto integrador e que velará polo medio ambiente, xa que se conservarán espazos como esta carballeira ou os antigos camiños rurais. O BNG pídelle á Xunta que poña a disposición da cidadanía toda a vivenda pública que teñen baleira para alugueiros accesibles. Se poñen o exemplo do barrio Ferrolán de Caranza. Din que ali hai máis de 50 pisos en uso de titularidade autonómica. Mentres centos de personas e miles de personas no noso país non poden acceder a unha vivenda, vemos como neste barrio a Xunta de Galiza ten vivenda que é de propiedade da Xunta de Galiza que está pechada a cal e canto. E isto parécenos un auténtico disparate e unha irresponsabilidade. O Partido Popular pídelles ás demais forzas políticas que condenen os ataques desta semana ás sedes dos populares en Galicia. A súa secretaria xeral anuncia mocións nos concellos e no Parlamento. Pedir a todos os partidos políticos que non sexan cómplices desta vandalización, como son pois o Goberno de Lugo, que tampouco dixo nada, e como é o Bloque Nacionalista Galego e o Partido Socialista. E, por tanto, imos presentar, vimos de registrar no Parlamento de Galicia unha iniciativa co fin de condenar estes actos. O Goberno español segue adiante co seu plan de prohibir as redes sociais a menores de 16 anos, a pesar das críticas dos donos das principais plataformas mundiais. Pedro Sánchez insiste en defender a soberanía de España fronte aos intereses dos tecno-oligarcas. Primeiro foi Elon Musk o que lle chamou fascista Pedro Sánchez e nas últimas horas sumouselle fundador de Telegram, que enviou unha mensaxe masiva acusando ao presidente español de censor. Se metieron ayer en los móviles de millones de ciudadanos y ciudadanas para decirles mentiras. Pero Sánchez segue adiante coa súa proposta de prohibir as redes sociais a menores de 16 anos. No nos van a quebrar, porque la voz de la razón, de la mayoría social y de la democracia, evidentemente no va a ser doblegada por esos tecnooligarcas del algoritmo.
O socio da coalición tamén pasa ao ataque. La democracia española no le va a temblar el pulso frente a las amenazas de este tipo de tecnooligarcas. Sumar propón endurecer as normas para as plataformas digitais e, se non as cumpren, aboga por prohibilas por completo para toda a poboación. Si no se dan esos requisitos, esa plataforma o esa aplicación o esa red social no debería poder seguir operando. A ministra anima a parte socialista do goberno a pechar as súas contas oficiais na rede de Elon Musk, como fixo ela e outros ministros de Sumar, pero polo momento os seus colegas de gabinete non contemplan abandonar Xe. Paco Salazar, exalto cargo da Moncloa, dixo hoxe no Senado que ninguén do Partido Socialista lle pediu dimitir tras coñecerse varias denuncias contra el por acoso sexual. Salazar ia ser nomeado adxunto á Secretaría de Organización do PSOE, pero uns días antes coñecíanse varias denuncias contra él por acoso sexual. A todas las compañeras con las que he trabajado, a todas, siempre las he respetado como profesionales y las he respetado como mujeres. E malia que as denuncias quedaron paralizadas, hoxe dende o PSOE. Las mujeres, de acuerdo con su relato, fueron objeto de comportamientos intolerables, de un machismo intolerable. Señor Salazar, usted erró en su comportamiento. Con todo, ¿nadie en el Partido Socialista le pide que dimita? No. Bien. E admitiu que renunciou aos cargos para estar coa súa familia. Sobre a reunión que tivo con Pilar Alegría, unha vez coñecidas as denuncias, Se interesó cómo estaba mi familia, mis hijos, mi madre y mi mujer. ¿Sabe que Pilar Alegría le dijo a Jorge Azcón que le había reprochado su actitud en esa comida, señor Salazar? Eso no ocurrió. Eso no ocurrió. A comparecencia de Salazar na comisión do caso Coldo estaba motivada para coñecer detalles sobre o presunto financiamento do PSOE. ¿Qué sabe usted de Pedro Sánchez, señor Salazar, para que usted se le haya protegido como se le ha protegido? Salazar recoñeceu que nunca tivo responsabilidade no financiamento e que, a pesar de participar de forma activa na precampaña das primarias que gañou Sánchez, nunca subiu o famoso Peugeot. A Policía Española recuperou 3 obras de arte desaparecidas dende os anos 70 do século pasado e que pertencen ao patrimonio estatal. Trátase do cadro La Chata, un retrato de Isabel de Borbón pintado por Joaquín Sorolla en 1908 e de outras 2 pinturas de José Moreno Carbonero. Foron localizadas no Palacio de Liria de Madrid, propiedade da Casa de Alba, unha das familias aristocráticas máis importantes de España. Os 3 cadros pertenceron a unha sociedade sen ánimo de lucro xa disolta, da que formaba parte o pai do actual Duque de Alba. Cambiamos de tema, volve á escena a parella responsable do aparcadoiro ilegal da Lavacolla en Santiago. Esnafraron o coche dun cliente cando supostamente ían recollelo e fuxiron sen explicacións, o que é máis grave, sen seguro que responda. Deus en chamar aparcadoiro fantasma e, como todas as fantasmas, volveron de súpeto, con susto e con desgusto. Unha granizada así de repente, superpotente, o coche accidentado, xa non me iba ninguén. Quedou o coche do revés, iba rápido e que se equivocou de carril. Nin pola dereita nin pola esquerda entrou de fronte contra o gardarraíl, saltou por riba, arrincou o raso un farol e quedou encaixado. O coche, porque a condutora responsable dese negocio ilícito que tanto deu que falar fuxiu. Pola dirección na que circulaba enténdese que ia recoller o cliente, o dono do turismo, e o seu gancho e tamén parte da estafa. Coño o coche no aeropuerto, ti darlle as chaves, non che dá ningún tipo de papel, de resguardo, nin de contrato, e entregancho na mesma terminal. O cliente en ningún momento sabe onde queda o coche. O coche quedou sinistro total e como bo negocio ilegal non hai seguro que se faga cargo. A vítima, supostamente un veciño da estrada, non ten con quen falar. Non é unha empresa legal, polo tanto non ten seguro de responsabilidade civil e calquera cousa que lle pase ao coche, quen paga é o cliente final, como neste caso. Non é o primeiro coche que estragan, como xa denunciara outra clienta hai un tempo aquí na Televisión de Galicia. A matrícula arrancada, posta no parabrisas, con unha cervexa dentro do coche, viñan bebendo cervexa, e desta maneira nos entregaron o coche. A parella ten varias causas abertas e non só por un negocio ilícito, tamén hai denuncias contra eles por ameazas a clientes, a competencia, a veciños, tamén por apropiación indebida ou por infraccións de tráfico, teñen algo de todo e seguen en acción. O último que se sabe é que andaban na busca de terreo pola zona de San Marcos, a un paso do aeroporto, o seu centro de operacións.
E fíxense no xuízo que tivo lugar hoxe en Pontevedra. O acusado é un arousán, acúsano de tenza ilícita de explosivos, que usaba para qué? Pois a Garda Civil pillou cando os quería usar un explosivo que el mesmo fabricara, por certo, para acondicionar unha leira en Meis. Os axentes incautaronlle unha garrafa con máis de 3 kilos de pólvora ao comprobar que non tiña licenza para manipular ese explosivo. A Fiscalía pide para el unha pena de 2 anos de prisión. E os bombeiros rescatan unha parella que quedou atrapada baixo os cascallos despois de que se derrubase o piso superior da casa en Elda, Alacante. O home de 58 anos rompeu as 2 pernas. A muller de 56 tamén quedou ferida. En Portugal, o paso da borrasca Leonardo deixa un falecido, a 10ª vítima en só unha semana de temporais. Agora mesmo, o país está pendente do nivel dos ríos, con centos de incidencias por inundacións. Brais. Si, un home de 70 anos morreu no Alentejo ao ser o seu coche arrastrado pola enchente dun río e un traballador empurrado polo vento está ferido de gravidade. Hai centos de incidencias en todo o país que cortan estradas e liñas de tren, varias delas no norte, pero sobre todo preocupan os caudais dos ríos. O do Texo, por exemplo, duplicouse e o do Sado, Douro e Mondego van ao límite. E isto cos estragos do Cristin presentes que se cifran en 4.000 millóns de euros. Falta man de obra para restaurar tellados ou a liña eléctrica e o presidente da República suxeriu facilitar a chegada de inmigrantes para a reconstrución. Tamén teme que se vexan afectados os centros de votación este domingo. E Andalucía segue prácticamente bloqueada por esta borrasca. As intensas precipitacións acumulan xa máis de 700 litros por metro cadrado en día e medio, dende que comezaba este episodio de chuvias torrenciais. Esta noite houbo que realizar máis desaloxos e seguen buscando unha muller que desapareceu nunha riada en Málaga. A deste xoves foi unha noite de traballo intenso para os efectivos de emerxencias destinados en Andalucía. Aquí un equipo de efectivos da UME intentaba rescatar 5 persoas e 10 cans que quedaran illados nunha casa do campo de Xibraltar, unha das zonas máis afectadas polos anegamentos. Pero os rescates e as evacuacións foron a tónica das últimas horas en moitos outros lugares. Por dar algunos datos, hay ahora mismo 4.000 personas desalojadas en 6 provincias de Andalucía, que previsiblemente irán a más. Unha desas zonas onde probablemente irán a máis é na área de Xerez, ameazada pola saturación de 2 pantanos que recollen as intensísimas precipitacións rexistradas en zonas como Grazalema, onde levan acumulado máis de 600 litros por metro cadrado. Si tenemos que desaguar en esos pantanos, río abajo, aguas abajo, zonas van a quedar afectadas. Outra zona de montaña moi afectada é a de Serra Morena. Os habitantes de Dúdar foron desaloxados antes de que unha posible derruba pechase a única vía de acceso ao municipio. Os 120 veciños pasaron a noite nun hotel de Granada. Hay 15 municipios que permanecen incomunicados, los cuales estamos trabajando para que esa incomunicación cuanto antes quede superada, aunque no es fácil, dadas las actuales circunstancias. Tamén se mantiveron durante a noite os labores de busca da muller que foi arrastrada pola riada en Málaga na tarde do mércores, cando tentaba rescatar un dos seus cans. Esta mañá ampliouse o dispositivo coa incorporación de medios aéreos. Rastrexan un treito duns 5 kilómetros nunha área de orografía moi complicada. Es un río con muchísimo caudal, los equipos están teniendo muchísimo problema porque a la ribera del río hay muchísima maleza, hay mucha caña. Emerxencias de Andalucía rexistrou preto de 200 incidencias só nas primeiras horas deste xoves e leva atendidas preto de 7.500 desde que empezou a chover con forza o 27 de xaneiro. A actividade lectiva segue suspendida en Almería, Xaén e Granada e as comunicacións están moi afectadas. Este xoves tamén haberá que ter en conta os efectos do vento que vai seguir soprando forte. Esta noite tirou un dos remates da Xiralda, pero o Cabido decidiu manter a catedral aberta ao público, aínda que seguirá o valo de protección arredor da torre. Tamén en Extremadura desaloxaron centos de persoas por risco de inundacións. O alcalde de Badaxoz ordenou a evacuación forzosa de 2 pedanías pola enchente do río e suspendéronse as clases en varios centros. En Jerez de los Caballeros tiveron que marchar das casas 600 veciños que de momento permanecen nun polideportivo. En Castela-A Mancha preocupa a situación de Talavera de la Reina. Xa hai varias casas anegadas e a situación podería empeorar nas próximas horas porque o río está en nivel vermello e vai seguir chovendo. As autoridades piden precaución e chaman a evitar estas zonas.
O presidente do Goberno tamén se referiu aos estragos do temporal. Pedro Sánchez pídelles aos cidadáns que sigan sempre as instruccións das autoridades. Es evidente que son días complicados, son días difíciles. Hacer un llamamiento a la calma, a la prudencia y, sobre todo, me gustaría volver a recordar, como hacemos siempre a todos los ciudadanos y ciudadanas de las zonas afectadas, que se sigan puntualmente las indicaciones de las autoridades. Especialmente cuando hablamos de las alertas de las comunicaciones es alert. A chuvia e a rotura dunha tubaxe en Madrid deixan dúcias de vehículos atrapados no túnel que vai a Terminal 4 do aeroporto. Tamén se suspendeu a circulación dunha das liñas do metro. E todo isto foi un cóctel, provocou un auténtico caos. María Cheda, resolto nestes momentos ou, polo que vemos as túas costas, todavía segue a circulación moi complicada? Aínda segue, Marta, esta é a situación agora mesmo, 8 horas despois da rotura desa tubaxe. As ringleiras son kilométricas para chegar ata esa zona, pero se nos fixamos no carril contrario, aí non hai circulación. Ben, por que? Porque continúan esas tarefas agora mesmo no túnel onde a auga chegou o 1,5 metro de altura. Hai 10 vehículos aínda atrapados, xa sen xente. Esa rotura da tubaxe foi a primeira hora desta mañá. A auga que saía con tanta forza do chan que ben asemellaba ser un geyser. Comezaron xa todas as incidencias, sumáronse tamén ata 100 incidencias meteorolóxicas e a suspensión da liña de metro que vai ata T4, polo que os pasaxeiros están sendo agora mesmo trasladados en autobuses. Como dicíamos, comeza a cidade volver á normalidade, voltar á normalidade, pero non aínda de todo. Hai 5.000 veciños que non teñen suministro de agua precisamente porque se está traballando neste túnel. Impresionante esa imaxe en Madrid, tamén está en Ourense. A rotura dunha tubaxe deixou esta fuga de auga que provocou situacións de risco para os condutores que circulaban pola zona no momento do accidente. Os operarios tiveron que traballar durante toda a mañá para cortar a filtración de auga. Auga que encharca moitas áreas da provincia de Ourense, tamén de Pontevedra, neste caso polas chuvias acumuladas. Xa están rebordando varios ríos, un deles o Avia. Cal é a situación arestora en Ribadavia, Demetrio? Pois como poden comprobar agora mesmo, a chuvia volve a facer a toda a presencia e a situación é complicada, moi complicada. Estamos agora mesmo aquí en Ribadavia, xusto a carón do centro de saúde. Este é o regato de Maquiáns, que tiña que pasar por debaixo desta ponte, como se pode comprobar, pasa por riba, e aquí é onde se xunta co río Avia, completamente desbordado, saído do seu cauce, e agora mesmo, como dicíamos, as previsións é que aguante así durante unha hora máis, e a partir de aí sería o momento no que empezaría a baixar ese caudal. De momento, moita precaución, zonas acordoadas pola policía para evitar calquer tipo de tráfico, tanto de vehículos como de persoas, e esta é a forza coa que baixa agora mesmo o río Avia aquí á altura de Ribadavia, algo que se repite por toda a provincia. A situación na conca do Miño empeora por minutos. Na Foz, en Ribadavia, onde o río Avia desemboca no Miño, o nivel da auga subiu 20 centímetros en só unha hora. Hai aviso vermello e o GES está vixiante por se fai falta cortar a estrada da Arnoia. Estamos esperando o pico do Avia, que ainda vedes que está chovendo moi fuerte, moi seguido. Nos dicen que a partir de mediodía, ao largo da tarde, nos vendrá o pico no Avia. O Avia xa desbordou nos sitios habituais, como a Quinza. Mariluz, que vive ao carón do río, xa está preparada por se ten que mover mobles. Que non vai estar preocupado, porque nas casas de campo sempre hai moita cosa nos baixos, entón agora habrá que levantar todo para arriba, lavadoras, neveras, é un problema. Tamén toman precaucións na Veronza. Cada día vai aumentando máis o nivel do río, porque o que chove, isto non hai xa que non sosteña. Aquí xa non se distingue onde acaba un río, o Avia, e onde empezou outro, Maquiáns, totalmente desbordado e ameazando con entrar no centro de saúde da vila. Suben os dous, están subindo os dous. E o problema tamén do Miño, que tamén xa empeza a retranquear para atrás. Tamén hai aviso vermello no Támega, en Oimbra e nos Peares. O Miño subiu aquí 2 metros en 24 horas. E avisos laranxa en prácticamente todos os ríos da provincia, na Conca do Limia, no Arnoia, en Baños de Molgas e no Miño o seu paso pola cidade, onde xa cortaron os paseos fluviais.
O Avia é un dos 14 ríos nos que está posto o foco do plan de control de caudal ante posibles inundacións. Chámase Inungal, xa o saben, e seguirá vixente nos próximos días porque o previsto é que chova máis. Alfonso Rueda volve facer un chamamento aos cidadáns para que teñan prudencia. Está todo activado, por se verá que actuar, e o que están vixentes desde logo son os anuncios que xa levamos tantos días facendo de moita precaución, sobre todo cando te achegues a un río en zonas de costa, cando haxa avisos de temporal. Bueno, o que xa coñecemos é que durante estes días vai seguir vixente. En Ponte Caldelas xa rebordou o río Verdugo, Sabela. Marta, sí, foi hai un par de horas aí o río Verdugo este que vemos do leito na zona do mercado e que non cabe tanta auga neste río da provincia de Pontevedra. Ademais continúa chovendo e así está a cousa aquí neste paseo fluvial que dá acceso á praia fluvial de aquí de Ponte Caldelas. O río leva o triple de cantidade de auga no seu caudal que un día de inverno habitual. Un día de inverno habitual entre os 25 e 35 metros cúbicos por segundo, que son uns 35.000 litros por segundo. Bueno, agora baixa, ou ese caudal ten uns 65 e 85 metros por segundo, 3 veces máis. Tamén a altura da auga chega aquí en Ponte Caldelas o dobre dun día de inverno normal. Habitualmente está nun 1,5 metros, algo máis. Bueno, pois hoxe está entre os 3 metros e medio. A situación aquí é de prealerta. O pico máximo hoxe de aumento do río espérase que sexa entre as 6 e as 8 da tarde, que é o momento da pleamar. E ademais tamén, aínda que agora a chuvia, vemos, acaba de dar unha tregua, está chovendo moitísimo nestes últimos días, nestas últimas horas, están caendo aquí, recolléronse ata 40 litros de auga por metro cadrado. Chove sobre mollado no interior de Pontevedra, en concellos como o de Fornelos de Monte xa perderon a conta do último día seco. Sin parar en Fornelos, ni idea, pero 15, 20 días, ou mellor ou máis, non sei. Foron concretamente 31 días seguidos de chuvia en Fornelos e hoxe poderíanse acumular máis de 100 litros en 24 horas nalgúns puntos do interior da provincia. O aviso laranxa obriga a non quitar o ollo dos ríos. Está activado o plan Inungal no Maceiras, no Lérez, no Miñor e no Miño. E en Ponte Caldelas o Verdugo rebordou. Está chegando xa a zona onde estaban aparcados os coches, que de feito xa retiraron algúns a policía local ou mandaron a retirar, pero hai algún que ainda non se deu retirado e corre perigo. Actividades suspendidas, coches en perigo, paseos somerxidos e semella que Leonardo aínda ten auga para descargar pola tarde. Ahora mismo non se ven xa nin as papeleiras, ni siquiera o todo o paseo que vai hasta lá, que está totalmente inundado, e é probable que se sigue chovendo así con esta forza siga subindo. Tamén o río Ulla saiu do leito en Ponte Ledesma, anegando a área recreativa, pero os veciños semellan afeitos ou resignados. Estamos adaptados xa que a zona aquí non hai problema ningún. O que pasa é que, bueno, pasa isto, pero este de todos os anos. A máis, o temporal costeiro na provincia obrigou a cortar a autovía de Marín por cuarto día consecutivo. En Vigo, os parques e cemiterios están pechados e cancelouse o transporte marítimo como razo. Compre evitar actividades preto do mar e dos ríos á espera de que amaine o temporal. Entre os estragos dos últimos días está unha edificación, unha das máis emblemáticas do medievo galego. A Torre de Torés, nas Nogais, sufriu o maior derrubamento en anos de parte da súa estrutura. A Torre de Torés formou parte dun castelo do século XIV. Hai moito que perdeu o seu esplendor e vai resistindo en pé como pode. Nos últimos anos, de cando en vez foi perdendo algunha peza, pero a sucesión de borrascas deste inverno púxollo moi difícil e acaba de sufrir o derrubamento máis importante nunha década. Como está ese xa medio derruído, a auga vai sometendo e vai abrindo. Estaba a punto de caer, entonces ahora al llover, pues peor todavía. Caeu agora unha parte importante e supoño que se sigue así o tempo ainda caerá bastante máis. Por sorte, as pedras caeron sobre un prado e ninguén quedou ferido, nin entre veciños, nin entre os turistas que se achegan a ver o monumento. Este día da neve mesmo, estuveron un montón de pequenos, como é Costo, un montón de pequenos xustamente por onde quedou a barronca. Casi todos os días, diría, eu todos os días non paso, pero estou por dicir que todos os días ven alguén velo. Declarada Vique propiedade da familia Medinaceli que lle cedeu o concello, os veciños piden ás administracións que consoliden a estructura. É un símbolo, é un reclamo turístico e ademais tú desde calquer parte que mires de todo ao redor, o primeiro que veis é a torre.
Non é o único estrago que está a orixinar o exceso de auga. Un corremento de terras obrigou esta mañá a cortar o tráfico no quilómetro 12 da estrada provincial que comunica Santo Estevo con Pantón, e varias estradas provinciais están cortadas por asolagamentos. Houbo consecuencias tamén moi graves en Rois, na aldea de Busto en concreto. Ali unha parella maior aínda tenta recuperarse do susto que levou cando se derrubou unha parede de pedra da súa casa. Os cascallos caeron sobre un dos cuartos. A muller librouse polos pelos. Acababa de facer a cama nesa habitación e a derruba pillounos os dous almorzando na cociña. Cren que foi a chuvia acumulada dos últimos días a que puido estragar o muro e facer precisamente que se derrubase sobre as habitacións da vivenda. Tamén levamos xa moitas xornadas consecutivas, non só con mal tempo no interior, tamén no mar. Reyes. Sí, hoxe temos de novo aviso laranxa por mar de fondo con ondas de 5 a 7 metros de altura axudadas polo vento que, como ven, está a soprar xa con moita intensidade. Unha situación que se vai manter así polo menos ata o sábado ao mediodía. Como dato curioso, dicir que por mor de todos estes temporais costeiros, a Torre de Hércules no que vai de ano estivo máis días pechada que aberta ao público. Atopamos estes surfistas na praia de Riazor. Surfistas ahí esperando, ¿no? A ver si vienen, ¿no? A ver, es lo que dice el tiempo, pues bueno, pues habrá que ser precavidos. E respectar os precintos que manteñen as praias pechadas para evitar riscos innecesarios. La gente corta los cierres. Non nos acercamos ali. Xa está. Compre extremar as precaucións porque este xoves volve a haber un aviso laranxa e as ondas poden chegar aos 7 metros de altura. Padezco os mariñeiros que levan tanto tempo sin poder saber, pero bueno. Foi tamén polos pescadores, claro, e polo peixe, que non como. Temos visto peor, cando rompa ali a duna, pois ponse peor, pero bueno, é inverno, é. Unha complicada situación no mar que se vai manter polo menos ata o mediodía do sábado. O vento tamén tivo consecuencias nos aeroportos. O máis afectado neste caso é o de Peinador en Vigo. O primeiro voo do día que viña de Madrid tivo que dar a volta. Volveu a Baraxas. Máis sorte tiveron os pasaxeiros do seguinte voo de Madrid. Tampouco puideron tomar terra en Peinador, pero a eles desviáronos a Alvedro. A mesma sorte correron os que viñan de Gran Canaria, que acabaron tamén na Coruña. Xa ven que as dificultades para aterrar eran evidentes. Atendan a este dato. 2 de cada 3 mozos e mozas comparten a súa localización a través do móvil con familiares e amigos ás 24 horas do día. Din que así se senten máis protegidos. Pero, á vez que pode haber esa protección, debemos ser conscientes de que tamén hai perigos. Nuria. Sí, trátase dun fenómeno grupal, Marta, que se estendeu moi rapidamente e no que se incluen xa 7 de cada 10 mozos. Comparten en tempo real no seu móvil a súa ubicación. Algúns din que o fan porque lle xera confianza, outros por curiosidade, pero o caso é que a maioría non conciben xa sair da casa sen consultar esta ferramenta. Pero ollo porque os expertos alertan de que pode ter unha cara B, exceso de control, perda de privacidade e tamén pode ser a porta de entrada para a ciberdelincuencia. Compartir a localización coa familia e cos amigos está de moda. Un 65% da mocidade así o fai, alegando motivos de seguridade e protección. Con algún amigo teño, pero por si acaso para sair de festa e cousas así non máis. Sobre todo cas miñas compañeiras, cando salimos de festa para saber onde estamos, non vai a ser que unha vaya sola para casa ou lo que sea. Esa é unha cousa e outra moi distinta é estar permanentemente controlados. Compartir a localización ás 24 horas do día pode desencadear en dinámicas moi tóxicas de control e falta de confianza e privacidade. Penso que tampouco é de todo bo pois que alguén sepa onde estás todos estes momentos do día. Porque é moi tóxico e eu son moi libre. Por exemplo, entre parellas, pois é moi distinto que con amigos, porque ao final é unha forma de controlar tamén. A min agobiaríame, pareceme innecesario. Innecesario e perigoso. Compartir localización e deixar unha porta aberta non só para curiosos, senón tamén a delincuentes. É un dato sensible que achega información de onde estamos, pero tamén de onde non estamos. Podemos ser vítimas de un roubo, que podemos, compartindo ubicación, perfilar
facer un perfil digital noso, das nosas rutinas, as ubicacións nas que estamos habitualmente, que eso se mantén sempre en internet, e por outro lado tamén ser vítimas de suplantación ou no caso de menores de grooming que se fan pasar por persoas sabendo as túas ubicacións para conseguir o fin que queiran eles. Xa saben que Galicia é terra de centenarios, sobre todo algunhas comarcas da provincia de Ourense. Agora sabemos que as posibilidades de vivir unha vida longa dependen tanto do estilo de vida como da herdanza xenética. Un estudo que acaba de publicarse demostra que, faga lo que fagas, se non tes bo potencial nos xenes, será moi difícil chegar aos 100 anos. Con 103 anos, a ourensa Laura Fernández non perdoa a hora de bici e o rosario todas as mañás. Xa é tataraboa. Eu nacín no 1922. E que tal se atopa? Moi ben. Somos dúas irmás que pasamos dos 100 anos. Está de maravilla. E yo creo que eso que es genética. Porque tengo unha tía en Brasil con 102 años. E é que a xenética determina o 50% a esperanza de vida. Unha conclusión que non sorprende os que investigan os segredos da longevidade, pero que un estudo demostra agora científicamente a partir de datos de mortaldade en xemelgos. Fixeron unha cousa moi interesante que é establecer un modelo matemático que calcula, digamos, o peso da xenética e o peso dos factores ambientais eliminando, quitando da ecuación as causas de morte extrínseca. En Galicia contamos con máis de 2000 centenarios, outra delas a Agripina. Xa paso dos 100. Xa pasa dos 100? Claro. É a partir dos 85 anos cando a herdanza xenética ten máis peso. É ainda máis acusado o efecto xenético para acadar a idade do supercentenario dos 110 anos. O forte efecto dos xenes na duración non significa que pode ignorarse o estilo de vida. A alimentación hipocalórica, a dieta atlántica, a laboriosidade e a rede de coidados axudaron que comarcas de Ourense estén no top mundial de longevidade. Pasarán uns 350 anos ata que Galicia volva a estar na área dunha eclipse de sol total como a que imos poder presenciar o próximo 12 de agosto. Que a observación sexa segura, serva para divulgar coñecemento científico é o obxectivo do programa Galicia Explora o Ceo, ao que se suman tamén cunha amplísima programación os centros de ensino galegos. Hoxe inician a conta atrás, como este foguete feito na clase, pero xa levan tempo preparándose para aproveitar ao máximo a experiencia de vivir en primeira persoa unha eclipse total de sol. A segunda capa que é de hidróxeno metálico. Aprenderon de que están feitos os planetas, emularon a man o xeito de lles dar instruccións ás computadoras, prepararon un circuito electrónico para facer unha maqueta do que viviremos o 12 de agosto. Enfoca a lúa, que despois reflexa a Terra. De unha formación que ten que ver con saber explicar por que se produce un eclipse con unha maqueta que van a realizar e saber dar consellos de seguridade e observación para garantir a observación segura, van recibir por parte da Consellería de un carné que os acredita como guías escolares de eclipse. E tamén realizarán instrumentos de observación indirecta, mentres aprenden todo tipo de curiosidades. É ser unha das eclipses máis cómodas da etapa recente, porque vemos a imaxe da xente que ve eclipses así, con tortícolis, pero que aquí vai mostrar así, en plan chulo, porque nos vai quedar a altura da vista. Puxemos toda a maquinaria da Consellería a traballar para transmitirlle ao alumnado en todas as etapas pois o que é o eclipse e o que se pode aprender e enseñar a partir do eclipse. Grazas a un eclipse, púidose descubrir, por exemplo, a curvatura da luz. As redes sociais son un medio eficaz para chegar aos mozos. A Xunta, en colaboración coa Asociación de Xornalistas de Galicia, lanza unha nova edición do programa Igualdade Followers. A campaña busca sensibilizar sobre a igualdade de xénero a través das mensaxes que coñecidas influencers publicarán nos seus perfis. Grazas polos vosos creativos. Todos os xóvenes, sabes, pois esos altofalantes que necesitamos e que entre vos, pois nas redes sociales, pois durante o patio dos distintos colexios, entre a asignatura, cando saídes no fin de semana, pois que faledes coas vosas amigas, coas vosas compañeiras, cos vosos compañeiros e sobre todo que nos axudedes, non, a que ese mensaxe do ámbito da igualdade cale.
Levamos un 2026 cun temporal marítimo continuo e xa se poden imaginar que vai continuar tamén nas próximas xornadas. Imaxes en directo dende Muxía, mar picado, acción combinada do vento e do mar de fondo e imos ata o interior de Pontevedra. Normal que non se vexa, as precipitacións son constantes en moitas comarcas desa zona do interior. Imaxe en directo en Lalín, en Forcarei, moi preto, xa levamos máis de 80 litros e como van comprobar no mapa, mantense o aviso laranxa tamén nas próximas horas. É certo que dende media mañá as chuviras son intermitentes, pero aínda queda auga por entrar na comunidade. Quizáis non coa virulencia que tiveron durante a mañá, pero aínda de forma puntual poden ser fortes e acompañadas non só por tormenta, tamén por pedrazo, fundamentalmente na metade máis occidental de Galicia, todo o litoral en aviso laranxa, e as temperaturas é certo que non mudan demasiado, pero con este panorama a verdade que non son demasiado importantes. Como sempre, despois da información deportiva, falamos dos próximos días, falamos da neve, do aviso, e unha timidísima melloría que se presenta para a fin de semana. Con este tempo máis vale armarse de optimismo e pensar que a primavera está á volta da esquina. De feito, xa empeza a dar sinais, polo menos en Taiwán. Dalí son estas cerdeiras en flor tan espectaculares. Esta explosión de cor rosa comeza agora, alcanza o seu esplendor a partir de marzo para deleite dos instagramers. E ollo que en Galicia tamén temos algúns exemplos xa agromando. Na China, mentres albiscan a primavera, seguen xogando ao inverno. Agora é tendencia ali comer no xeo. Nunha casa feita de xeo, unha especie de iglú chinés, algo máis cómodo que o esquimó. De menú, sopa burbullante que contrasta coa contorna. Para completar a experiencia deste glamping xélido, nada mellor que un grolo nun bar onde ineludiblemente todas as bebidas son on the rocks. Agora que xa lles metemos o frío no corpo, pasen boa tarde a salvo do temporal. Ata mañá.